ti. E abaixo se sente, xua, xua, xua. Que pasa, familia? Moi bons días. O perruqueiro xa chegou. Que tal? Como estades? Como vai a historia? Que leria tedes? Vide pa aquí comigo. Como foi? Xa veredes. Aquí, un pouco de Romeu, que temos unha receita que, como moitas veces, aromatizamos cas nosas erviñas do noso horto. Pon un horto na túa casa, e se vives... É que vivo na cidade, pon igual, destes verticais que existen agora, cun pouquichiño de auga, casi informatizados. Non vou dicir marcas, pero hainos. Non sabedes como ule e como arrecenda esta historia. Que, Manolo? Tes Romeu na casa, ti? Esto hai no polos parques tamén, así que non hai fallo. Vente por aquí, que vamos a ver a receita doxe, que ten un pintón, un pintón chea de colores. Mirade que bodegón de verduriñas e de historias. Bacallao con sanfaina, Un pisto, unha historia sempre con ben de verdura, con ben de historias que imos presentar e poñer a cociñar dunha vez por todas. Mirade, por aquí, un pouco de fariña que igual empregaremos para darlle un toqueciño así crocante ao noso bacallao. Pero o máis importante, cabaciña. Temos por aquí uns tomates xa pelados, temos allo, un pouco de azucre que non vou a empregar, pero falaremos del, por eso teño aí. Algo de Romeu, ese bacallao, as cebolas. Temos por aquí tamén un pemento, neste caso vermello e verde, se temos o un non pasaría nada, e, por suposto, unhas berenxenas. Bos días, Lidia! Que tal, Iván? Como estamos? Eu estou ben, e ti mira como sorrís hoxe, Hoxe me tiche, comiche, pero hoxe, pero mira que bodegón teño aí. Home, claro. Pero mira que tal, é que Lidia cando ve moita cor e moita horta, cando está ti xa está, xa di, Iván, hoxe está aí, non ten o chourizo. Hoxe non hai chourizo, pero hai bacallao, xa verás que historia bonita vou facer. Que che parece esta historia? Así entre cousas, porque nesto non falamos, é sempre un pouco de sorpresa para que ela tamén este aí no vídeo. Que vou facer hoxe? Pois como unha especie de pisto. Bueno, vale, sí. Unha sanfaina, unha especie de pisto. Estábamos a falar antes ca xente da casa, estaba a contar que, xustamente, pisto e sanfaina algo parecido, a sanfaina de Cataluña, parece ser, catalana, e que leva sempre, sí ou sí, cabaciña e berenxena, vale? O sea, que isto é unha cousa que tal, non sei por qué, son costumes e tal, pero a berenxena, que che parece a ti estas berenxenas bonitas que temos nós na casa? A mí pareceme estupenda. Sabes que eu é unha verdura que empecé a consumir, diría que fai 10 anos. 10 anos? Sí. Bueno, non che vou preguntar a idade porque eso queda fatalítico, non? Nova non son, Vale, tal, vale. Bueno, xa ver, nova non é. Espera, Carmiña, ti que tes aí 70 anos, está tranquila, di que non é nova. Bueno, claro. Ten un morro esta Lidia, ten un morro. Cala, ole, cabe. Vale, vou facer unha cousa, imos limpando isto. Pero contame esa historia, como que non, hasta fai 10 anos non comías Pois mira, eu empecé que ademais dame un pouco de vergoña incluso contalo, porque mira, eu empecé a comer verduras, xa estaba estudiando a carreira de nutrición. E digo, que nutricionista de pacotilla boa se non como verduras. O sea, que ti non comías verduras ata que chegaches a idade adulta, poderíase dicir. Sí, correctísimo. Xa vivía, estaba independizada, xa vivía sola, e digo, pois igual hai que iniciarse no consumo de verduras. Bueno, vamos a romper unha lanza a túa favor. O sea, non comías verduras, pero empezaste a estudiar, viches que isto é unha cousa que ten que estar no noso corpo sí ou sí, nas nosas receitas, como sempre, nos tachebo, e empezaste a consumir. E agora que? E a berenxena é das últimas que incluín. Pero das últimas, a que te refires? O sea, non comías antes berenxena, non che gustaba, por que non che gustaba a verdura? Mira, porque na casa pasa, Mira, ademais teño unha experiencia que recordo, pero como a día de hoxe, que pasa moito nas casas, o utilizo de exemplo tamén para como xestionar a alimentación cativada. Un día me obrigaron a comer unhas berenxenas recheas, pois era, non sei que idade tiña, igual 8 ou 9 anos, e recordo que nada, dábanme arcadas, non había forma, pois non sei, o mellor o xeito que estaban cociñadas non me gustaba, non sei. O caso que, o típico, se non o comes o merendas, se non o merendas o ceas. Bueno, eso pasaba na miña casa. Bueno. Vale, agora vamos falar deso, quero preguntarche. Unha teima ás berenxenas, pero terrible, non quixen saber nada máis das berenxenas. Por iso foi unha das últimas que incluín. Por iso aproveito para dicir nas casas que non obliguedes a comer. De feito, o mellor obligando que conseguimos que no curto prazo coman ese día, pero que non vão a comer máis, digo eu. O sea, eso pareceme moi interesante. Mira, porque hai moita xente aquí, que o noso público de todas as idades, que é con cousa importante. Moitísimas gracias a todos os que estades aí. Que di a xente, xente que con ese pola mañá, quen pode ver o programa, pode ser repetido, a galega, non hai fallo. Pero ademais de poder ser repetido, hai moita xente que pois ten turnos de traballo e tal, e non só nos ve a xente que está xubilada, que tamén hai, pero a xente xubilada
que está cuidando dos netos, moita dela, ou a xente que ten fillos e tal, é moi interesante o que me acabas de dicir, porque como empezamos a comer unha verdura ou como tal? Ao final é casi máis xogando, casi máis educando que obrigando, non? A obrigada a comer e tal. Pásame, teño moitas veces eso cos meus sobriños e tal, porque fillos non teño, pero sempre penso un pouco en como facedes, por exemplo, as nutricionistas. Van nenos a consulta, por exemplo? Normalmente nós traballamos, eu sou además especializada en nutrición pediátrica, e normalmente pido que para as consultas de nutrición pediátrica veña a familia, pero non veñan os nenos. Que non veñan os rapaces. No. Vale, perfecto. Por qué? Porque con quen temos que traballar é con quen compra, quen cociña, quen manexa todo isto, non? Porque ao final, si ven o neno parece que ten o neno un problema, non? Estamos problematizando algo que médico, mellor... non? En plan, vale. Pode sentir que ten un problema, que lle pasa algo, e mellor é simplemente mala xestión por parte da familia ou simplemente particularidades, non? Cada quen ten os seus gustos, non? Non te teñen que gustar todas as verduras, non? É que eu teño unha pregunta con iso que é moi importante na casa, estou seguro que ahora mesmo hai xente que está moi interesada no que estamos a falar. Vale, o padal vai cambiando ca idade, non? O sea, quero dicir, eu de rapaz, ti estás contando que tal, eu é verdad que empecé a comer verdura xa, pois eu que sei, con 10 anos ou tal. Antes era malísimo comedor, pero non esperei a edade adulta como a ti, non esperei a estar estudiando nutrición para comer verduras como un animal. Mellor. Pero sí que é certo que tal, escoita, non comeu verduras ou comía poucas e viviu, e creceu, e mira que fermosa está, 100%. é listo, o sea que tampouco é necesario e tal, pero hai que ir metendo, agora que sabe máis, pois tal. Sempre me tal, o padal vai cambiando, que estamos a falar, Totalmente, ¿no? depende sobre todo da exposición. Nos nacemos como si fose un lienzo en branco, ¿no? E depende un pouco a exposición que temos os sabores, especialmente incluso nas primeiras semanas da alimentación complementaria. Cando somos bebés, cando os bebés comezan a comer alimentos diferentes ao leite, sí, pois parece ser que a exposición o máis variada posible influe nas nosas preferencias alimentarias. Vamos que temos que meter eso no miolo, que estamos na casa e tal, porque aquí temos, hoxe hai que aproveitar sempre que xa temos a lida con nós, aquí sempre cociñando, e empezar a empaparse, a embeberse de toda esta información que é tan importante e tal. Cuidado, o máis importante para min de todas estas historias, non obriguemos a comer absolutamente nada. Empeza en castal, eu non como nada verde, miña nai, miña avoa, meu avó, meu pai, meu padriño. Tens que comer, e ti o que faz é, eu verde non vou a comer hasta que me saia do pi. E así vai. Vale, vamos a facer unha cousa. Vouche deixar isto por aquí, o que quero é primeira teima que teño eu tamén son teimudo. Vale, tes por aí un escorredor, xa verás. Preciso que me vayas metendo a berenxena para quitarlle certo amargor por aquí e por aquí. Ademais, en plan, eu non sei se o faz, porque son temas que tamén das verduras. Hai xente que non lle importa ese amarguexo que ten natural esa berenxena. Terei que por aquí un pouquiño de sal graúa, aí o tes. E o que quero é que vayas facendo, vamos a meter esta fariña por ali, sen problema ningún, que eso vai de última hora, e eu empezo tamén cas verduras. Cólleme un par de cebolas. Vale, o que te estaba a contar na casa. Pero que sempre hai que facer unha cousa moi importante que a berenxena, que hai que quitarlle ese amargor, quitarte tal ou quitarlle a pel. A pel, cómese ou non se come? A tona de berenxena come-se, da cabaciña tamén. De feito, aí é onde está a maior parte da fibra. Vale, parte da fibra, deso tamén quero que preguntarche, porque a fibra moitas veces falamos dela, tal. De feito, xa vou agora contigo con eso da fibra. Hai que aproveitar. Mira, eu vou ao baño todos os días, vale? E moita xente pregúntame, cando vas ao baño todos os días, precisas tanta fibra na túa alimentación? Contame, que eu tamén quero saber sobre iso mentre vou facendo esta ceboliña, e ti, se queres, podes ir metendo un poquinho de sal e metendo tal para que vaya deixando eses pozos. De feito, o sal o que fai é deshidratar. Quitamos a pouquiña auga que tal e ese posible amarguexo que teñen, que cando están en temporada non pasa nada, Así que, seguimos por aí. Ou máis. Como ves? No, un poquinho máis, de nada, porque despois podémola lavar e metela aí sen problema ningún, así que non me cousa que non é obrigatorio facer isto, que isto, sobre todo para a xente que non lle gusta ese sabor amargo, pero que perfectamente, se temos presa, podemos aforrarnos este paso se toleramos ben, vale, non? hai unha cousa, mira, neste caso, evidentemente, se che gusta ese sabor amarguiño, non pasaría nada porque non é nocivo, non é tóxico, ni nada por el estilo, un chisquiño de aceite por aquí. Pero sí que é certo, vale, que se a cocción despois é moi pequena, é dicir, teño presa, vale, pois é moito mellor que 20 minutos quitemos un pouco, porque despois facemos algo crocante. Se vou a estar 1 hora e media facendo na sanfaina, neste caso, non habería problema, casi non teño nin que facela se non quero. Boto para que na casa sepamos que tal, pero se imos facer unha cocción pequena, eu estaría 10 minutiños de nada facendo. Único, que xa unha berenxeña chinesa, que hai varias... Que ricas. Tal, son buenísimas. Espectacular, así moi... Xa biches nos supermercados, son así como alargadiñas e tal. Bueno, hai diferentes... Ou se está moi de temporada, ben pequeniñas que teñen menos amarguexo tamén. Eso tamén podría ser, vale? Así que, mira, vale, dime. Tapamos cun plato enriba para facerlle un pouco de presión. Ti sí que sabes. Perfecto. Eso por aí e podemos deixar, mira, con un pequeno peso, así, para que se vaya tal, e vai no deixando por atrás. E sabes o que faz? Pelarme os allos, se queres, vale? Que eu vou facendo tamén esta historia. Vale, xa temos
a nosa sanfaina marchando un pouquichiño, vou meter esta ceboliña e menos tal. Estaba contándoche antes tamén, xa que falamos da rapazada e das verduras e tal, pregunteiche pola fibra, vale? A ver, contame un pouco que quero saber eu. Eu vou ben ao tal, teño bo tránsito, eu non teño problema, nunca se atasca nada aí, pero sigo comendo fibra, é importante, só a fibra se come cando tes problemas destas de non ir ao baño, a ver. Pois mira, é unha dúbida moi común. Eu creo que o tema do efecto da publicidade, eses cereais enriquecidos en fibra, a poboación a que se dirixen esa publicidade, non fainos pensar que a fibra sirve solo para iso, pero para nada, ni moito menos. A fibra ten funcións importantísimas. Unha dela, por exemplo, axuda a reducir o colesterol, fixadevos. Vale, o sea, fibra e colesterol tamén están da mão, vale. Axúdanos a que non nos eleve o azúcar en sangue, que comentamos moitas veces cando falamos da pasta, cando falamos, non? Desto falamos moitas veces no Está Che Bo, pois a fibra axuda, sobre todo as persoas que teñen diabetes ou resistencia á insulina, que non eleve a glicemia, o azúcar en sangre. A fibra ten unha función saciante, que decir, ti compárame o efecto saciante, non? De comer un plato, por exemplo, de pasta branca con atún a pasta integral con sanfaina e atún. É como que, a ver se sei o que estás a contar, é como que te enche máis, non? Que é tal, porque moitas veces o saciante, xente tal, non sei que me fala, non? Enche, tal, dis, quedei composto con meu platillo. É máis difícil repetir, non? Con unha comida moi rica en fibra, non? A primeira opción é fácil repetir e quitar o segundo prato. Pero o beneficio que coñecemos, eu diría que o máis importante do consumo de fibra é que axúdanos a previr o cancro colorectal, que é o segundo máis habitual, e dase por incidencia igual en homes e mulleres. Por iso que temos que seguir consumindo fibra igualmente, aínda que non teñamos problemas de regularidade intestinal. Aínda que neste caso, obviamente, tamén, claro, tamén nos axuda para ir. Entonces, vamos a ver, eso importante, o dos cancros, que está a orde do día, que está e tal, por desgracia, hai moita historia destas, a min interesa esas cosas de nutrición e tal, pero sabemos que aquí non todo é nutrición, que tamén hai que comer tal, non sei que, e de feito, o máis importante, o último que che pregunto xa, porque a min interésame, a fibra, polo tanto, en exceso, bótase por aí e non vai problema ningún, non? En plan, vale. O único problema é que che pode dar gases, non? A veces hai que facer unha introducción progresiva, porque senón estamos acostumados a comer moita fibra, pois hai que ir pouco a pouco, non? Vale. Entonces, agora, que eu estou a tal, que gústame máis as historias así da túa vida, de tal, así vamos coñecéndote na casa, que a xente tamén che quere conocer, A ver, unha cosa importante, de pequena, que dixeches ti, non comías nada, eras mala comedora logo, conta. Non, mira, non especialmente, pero só o tema das verduras, porque froita sempre comen moita, peixe non tiña problema, era só cas verduras, era algo que non me gustaba, non vía necesidade, pero isto pasa moito, vexo moito en consulta de que non vemos a necesidade de comer mellor ata que non temos un problema, non? Vale, pero esperaches a ter un problema ou como dicías, a estudiar e ver que tal? No meu caso non tiña ningún problema, pero como xa estaba estudiando nutrición, vin a importancia de facelo, digo, pois teño que ser un exemplo, non? O sea, non podo predicar... Ou seja, piso de estudiante, porque eu sempre penso, piso de estudiante, pasta, hamburguesas, atún, arroz, uns huevos fritos, calquera historia así, pero en realidade ti cociñabas, non cociñabas, sabemos un pouco desa historia. Eu cociñaba, porque eu xa traballaba cando estaba estudando, non? Eu empecé a traballar moi nova. Das que traballaban e estudiaban a vez. Bueno, ben, eso tamén está ben. E sabes que era o meu primeiro traballo? Que foi? Vendía chourizos, empanadas, queixos e pan nas ferias. Toma aí! A nutricionista vendía chourizos. E non pasa nada, escoita. Claro. Para. Vendía chourizos e comía chourizos. Non mintas, que sabemos que che gusta o chourizo. Mira, acabei aborrecendo, verdade? Sabes que cando traballas moito cun alimento, ao final... É que empezas a velo todos os días, e que tal... Gotear, cando no verán, claro, facía moita calor, traballamos ao aire libre, goteaban esos chourizos, esa graxa... Contame, entonces, porque era un negocio familiar, era tal, metiches porque tal, o sea, simplemente... A necesidade, o tema de tal, de sempre, non? Entón, estabas como compaxinabas? Sempre pensei, eu vou dicir unha cosa, eu fui un privilexiado, eu estudiei. Non traballei. O fin de semana, poñendo nos bochinches, cando chegaban as festas, as feiras, que en Galicia e tal, poñendo así un par de vermús, así, algo así. Pero, basicamente, para beber un de vez en cando e para estar ca xente. Pero así, traballar, eu empecé máis tarde a traballar, se estudiei. Pero, como se leva eso de... porque a xente, moita xente, antes non se estudiaba, moita xente que nos está a ver, non tivo a oportunidade de estudiar, tivo que traballar desde ben pequeno, pero
esa xente que para min é increíble que fai as dúas cousas, ponse a estudiar, ponse a traballar. Como se leva un pouco eso? E contame un pouco das feiras. Feiras por onde? Feiras por tal? Conta, quero saber. As feiras por diferentes por aquí sitios. tamén. Cada día había unha feira diferente, non? Pois o sábado ia de Vila García, o domingo a de Padrón, pois depende a que tocaba o día, non? Pois no verán, pois a de Vilanova, non? Pois as da miña zona, non? As da túa zona. Feito que me contabas, chourizos e que máis? Chorizos, queixos, é unha panadería, pero tamén que, aparte de diferentes tipos de pan, pois vendíamos pois chorizos, queixos, empanadas. Pero rollo familiar? Non, dixemos. Non era familiar. Vale, o sea, que tal? E como levabas eso de andar regateando e tal? Porque en Galicia a min sempre me gustou o tema do regateo. Cando chegas, porque ora estiven de viaxe, isto pono por aí que non vai me chegar este evento. Hai unha cousa que a mí me encantou dun viaxe que fixen agora a Vietnam e Tailandia fai pouco, que a xente sabe que tiña unhas ganas de ir por aí que flipas. Vai a comida raras que hai. A min flipame, pero o máis importante de todo isto, aí regatease. Vale, era como estar na casa. Chegabas, non, eso é a moeda, por exemplo, de Tailandia é o baht, non, chamase baht, da igual, é unha moeda que tal, con seu nomiño non pasa nada. Pero pareceme importante falar de que calquer cousa que ibas por un postiño, queres comprar, pois, os míticos rollos para meter na neveira, ou algunha especia que collín eu nova, algunha salsuca que tiñen por aí, hai que ter cuidado despois no aeroporto para poder pasalas e tal, pero bueno, estas son outras cousas. E había que regatear todo. Eu dicía, isto é como, recordaba meu pai que ainda iba ás tendas, que a día de hoxe te vas a unha tenda destas que todos sabemos o nome, que a comprar unha camiseta non se regatea, hai un precio e tal. Regateaban cando estabas aí na feira? A ver, en xeral non, pero había algún que sí, Bueno, non mo creo, si vas por aí. Veíanche nova, sabes? E di esta parva, sabes? Eso pasaba moito. No, pero cando te pos a regatear, tiñas algunha... Que dicía? Vamos a ver, eu penso, estou a preguntar en serio. Estabas na panadería, ben, dixéronche, o chourizo mínimo ou tal. Cando regateabas, tiñas opción de poder dicir outro precio ou non? Eu dicía, eu non mando aquí, non son a xefa, así que o prezo é este, sabes? Como me controlo eso? Mira, aí, eu sabes o que faría? Porque sempre pensei nestas cousas. A xente hincha un pouco o prezo. Non me digas, Dosinda, ti tamén o faz. Hinchades un pouco o precio, así como que non quera cousa, inda hai, por exemplo, na Coruña, cando vas comprar algunha camisa nestas tendas de barrio, aínda que xa non quedan, que menos mal que hai que apoiar o comercio local, por favor, de vez en cando, non comprar todo por internet. Non me quero meter eu en políticas nin historias, pero de vez en cando hai que meter tamén a axudar o pequeno empresario. Gústame cando vas a comprar unha camisa e che di, fagoche un cariño, vouche deixar 5 euros menos. Se o subiche antes, non me digas que non. Bueno, cada quen ten que mirar polo seu. Tens toda a razón. Vale, mira isto, como che vai mirando, como che vai gustando a receta? Viste, o tema das cores non é importante tamén nas comidas, é increíble, macho. Sí, sabes por que me gusta moito este tipo de receitas? Mira, para facer en cantidade, despois ter para varios días na neveira, por exemplo, 2-3 días, máis de 3 días teríamos que conxelar, non o primeiro día, pero para mesturar con diferentes platos, non? Por exemplo, un día, pois a safaina vai con bacallao, pero outro día con ovos escalfados, outro día espectacular, un ovo frito escalfados, como é ben nutricionista. Escalfados, están boísimo, né? Un ovo frito con puntilla, con ese aceitiño, con un lisco de xamón por riba. Mira como está outro lambendo, na. A min tamén, un lisco de xamón con un pouco de tal, eso é increíble, macho. Pareceme moi versátil. Vale, é unha cousa, mira, unha cousa que quero falar tamén ca xente para que así vayamos facendo, porque isto final é darlle un pouquichiño de tempo e pouco a pouco. Vale, vasme coller, por exemplo, ese romeu, traimo pa aquí que vaya facendo xa das súas. Aquí podese botarlle un pouco de pemento en pó, neste caso non lle vou botar. Isto que se empece xa a lamber por aí, que empeza a dar da súa sustancia, cando quece calquer cosa aromática e tal, vai sacando eses aceites esenciais que teñen, que son moi importantes para min, por moitas veces que falamos tamén, que danlle sabor a todos estes guisotes. Eu o que quero facer é coller esa cabaciña, que é o último que lle poño, xunto co tomate, que neste caso xa teño medio pelado. E quería falarche un pouco, esta vai por aí, non a preciso, e quería falarche un pouco dese azúcar, non a nivel nutricional, senón para que a xente sepa na casa, non o saiba, como se está a facer ese tipo de cousas. Isto xa non vou precisar, porque eso vai inteiro para diante. O azucre, normalmente está todo o mundo poñendo azucre a esa salsiña de tomate, a ese pisto, a esta sanfaina, vale, de orixe catalán que estábamos a falar, porque teñen medo que ese tomate teña moita acidez, que tenga moita non sei que tal. A ver, vamos a ver. Primeiro, tempo, vale? Igual que agora mesmo temos aquela historia que está como deshidratando e tal, e vai facendo un pouco de tempo, que vai ir agora tamén con isto, mentre isto se fai un pouco. O máis importante para min, é darlle tempo, e que ese tomate este no punto óptimo de maduración.
Cando temos un tomate ben maduriño, non hai que botarlle azúcar. É que sou un lambón e busco tal. Non fai falla. Se é verdad que tes 4 ou 5 tomates moi ácidos, que están así ainda verdosos e queres empregalos, isto pode darche ese puntiño de contrarrestar a acidez, que un pouquichiño de mel tamén valería. E cenoria, que opinas? Home, a cenoria que é doce ou unha cabaza tamén valería, pero non é exactamente o mesmo, aunque claro, se a meto valería se a faz desde primeiro, por exemplo, ca cebola xa. Sí, tamén valería, por que non? Tes razón. Un pouco de cenoria que lle dá ese toqueciño. Sabes como me gusta a min a cenoria? Moitísimo, ademais, con o forno ben rustrida. Botolle así como unhas especies e tal, eu creo que xa fixemos algunha vez aquí no Estachebó, e meteslle así, eu que sei, un pouquichiño de aceite, algo de picante e tal, e que se vai facendo na grella, saca uns sabores espectaculares. Bueno, mira, unha cousa, antes de nada, vou a facer isto, que despois acabamos o noso tempo. Isto ten que facer a súa primeira cocción, 10, 15 minutos, incluso 20. Así, vamos preparando o que nos falta por aquí, porque temos que facer despois en autocorte para darlle un toque a ese bacallao. Pero así, primeira cocción, chisqui-chasqui, seguimos cas verduras, eu sigo apañando e aprendendo con Lidia un montón de cousas, e da feira, que non me quiso contar, pero voulle quitar. Vémonos agora! Bichi Lidia, bichis auga que está aí? Vin. Como que non? Deshidrata sí ou sí. Mira o que estamos a facer. Colle isto por aquí, por favor, e vai darlle unha limpada ali, por favor, eso é. Ese pouca sal graúda. Mirade, toda esta auga, toda esta historia que temos aquí é ese amarguexo do que estamos a falar desa berenxena. Vale, a min interésame facer isto porque despois encontrome cunha sanfaina perfectamente dulzona, sen nada de azúcar, nin mel, nin historias. Vale, isto por aquí, meto aí e toma, aí, xa vamos axudando. E nós o que temos que facer é, con esta primeira historia xa metida, perfecto, Lidia, temos a cebola, ese allo, máis ese pemento perfectamente xa como medio confeitado, pero é como que hai que darlle un toque ás verduras, non van todas xuntas, non, ten todo un porqué. Ese tomatiño que tiñamos por aí, xa vai tamén para aí. Isto que fixemos hoxe é ter un tomate enlatado, pelado e tal, que moitas veces é perfecto para, non fai falla ter os tomates. A min estas solucións de conservas pareceme moi interesantes moitísimas veces, sobre todo para xente que non temos tempo ou que tal, vale? Despois de que botamos ese tomatiño aí, que é algo que vai tamén os gustos, canto lle boto, canto tal, máis ou menos, raciona, neste caso. Esa berenxena toda pa dentro, mirade que cousa bonita, mira. Eu cando vexo estas cores, de verdad, e acordamos a pele, todo o que falamos dela, pa dentro, sen problema ningún. Isto tamén fora, e, por suposto, esa cabaciña que fai que isto sexa unha zanfaina de verdade. Mirad tamén que teño un pequeno truco, agora, para ir facendo esta historia, que é ter un chisquiño de auga, que xa lle botei, podía ser auga ou pode ser viño branco, vale? Ou unha sidra, ou calquera así historia que lle dé un pouco de sabor. Nos o que temos é que botarlle aquí agora moito tino, ir remixendo pouquiño a pouco, agora que dé a primeira soltada de lume, voulle subir e un pouquichiño de sal, vale? Así. Fíxate. Esa era unha pregunta que che ia facer o sal agora, non? Neste momento. Sí, non, botei un pouco de sal xa antes as outras verduras, e tamén hai que ir botando, pero o sal sempre fai esta historia de botar un pouco de auga e que se vaya cocendo. Podes empregar tapa, vale? Por exemplo, eu estou aquí, quero que coza un pouquiño primeiro, tal, e que colla calorciño así de primeiras, bótolle e vai collendo tal, pero hai que ter cuidado co lume, moitísimo cuidado. Agora, nós, o que temos que facer é que se vaya facendo isto pouquiño a pouco, vale? Ir probando. Unha relada de pementa, ti que dis? A mí me encanta, así que antes de tapar... Especies que non falten. Eso é, xa ten tamén ese romeu que fixemos ao principio, vale? Isto xa empeza a coller sentido, cor e ulido. Que me distido ulido este? Sí, xa cheira. Eso é maravilloso, vale. Pois agora, tempo, deixame un poquinho de espacio, cólleme esa historia branca que teño por aí, esa, perfecto, para traballar co bacallao. A tábua, hai que empezar a entendernos xa casi con tal. Mirad o que teño por aquí. Eu vou empezar a deixar que isto se vaya traballando pouco a pouco, teño que enfariñar este bacallao, darlle unha fritura, mirade que bacallao. Vale, mirade que bacallao, mirade que lascas. Que historia chula. Pois isto neste caso, por exemplo, o que fago é coller estas supremiñas, non, por exemplo, que lle chaman morro tamén, algún tal fuciño de bacallao. Vale, estas tal que teño por aquí, e que vou facer é estes cachos que me gustan máis ou menos, tamén che podo meter, precisan de outra fritura, pero non solo estes como nos de tal. Estamos na casa, vale? Facemos o seguinte, damoslle forma a este bacallao, e cando este isto dentro de media horiña máis ou menos, fritimos isto rapidamente con un pouco de fariña, botamos pa diante e
case a comer, a Lambert, ti que dis? Chisquilichasqui, estamos aquí, veña. Ven pa aquí, Lidia, ven pa aquí. Mira isto. A maxia. A maxia do chup-chup. A maxia da tranquilidade, como que non? Aí, pouquichiña a pouco, tranquiliño. Agora, se facemos así a técnica de deixar un pouco tal. E rapidamente, para aquí, dándolle volta a este bacallau, pouco a pouco, que non se nos pase. Mirad unha cousa importante, este xa o quito, vale? Quero que vexades unha cousa. Mirade, isto, moitas veces eu xiro, vale? Para que se vaya facendo por todas partes. Un chisquiño de nada. Pero importante é o punto que estamos acadando con el. Porque isto, ímolo poñendo por esta parte, e ímolo selando. Sí, selando, con un pouco de fariña. Fariña neste caso que é almidón de millo. Así que celíacos o poder, pode comer todo o mundo. E o que sigo facendo é darlle unha remexida, vale? E metendo aquí, mirade, así, tan sinxelo como isto. Sempre pouca fariña, a única, imprescindible, necesaria para que colla ese crocantiño que vai quedar moi ben e que fai tamén, porque para que lle fai? Para que lle fai? Porque sela eses xugos, vale? Queda super rezumoso, quedan sempre dentro. E nada, un golpiño, pero sobre todo, limpo mouse e un segundo que quero que vexades o punto. Rapidamente, e ti tamén, Lidia, porque ao final ti ensinemos unha colla, eu ensino outra. Mirade isto, non me quero queimar, pero mirade isto. Ese punto dese bacallau, mira a xelatina que me queda nos dediños, Isto como está aínda cru por dentro, e o truco agora... Vas a rematar a cocción aí. É que remate co pisto. Neste caso, casanfaina. Así que eu quedo metendo estes cachiños máis gordos, que son os primeiros que fixen, aquí neste historiete. Acabamos de fritir isto, que darei unha volta en un minutiño nada máis. En 5 minutos, máis ou menos, temos un pratazo de categoría, sinxelo, con verduras e con todo. Chisquilichasqui! E a Lambert. Hoxe cociñamos bacallau con pisto de berenxena. Comezamos cortando as berenxenas que salgaremos para deixar repousar e eliminar o seu amargor, ao mesmo tempo que imos picando as cebolas, para rustrir cun chisco de aceite e sal. De seguido, engadimos os dentes de allo, os pementos e unhas ramiñas de romeu para dourar xunto á cebola uns 6 minutos. Tras ese tempo, engadir os tomates xunto á berenxena, a cabaciña, salpementar e remexer para baixar o lume e cociñar uns 30 minutos. Por último, collemos o noso bacallau para pasar por almidón de millo e selar nunha tixola con aceite, para incorporalo ás verduras e guisar o conxunto uns 5 minutos. E que comeza a papatoria! Bacallau a sanfaina. Que pintaza, como ves peixe isto? preferido, bacallau. Ollo, piollo, que temos aquí verduras por todas partes. A horta no teu plato. Berenxena, cabaciña, para facer esa sanfaina ben con esa cebola, ese allo, ese pemento e un bacallau que non sabes como anda. Mira, nutricionista, non colle verdura, non. Colle ese bacallau a sanfaina do Estache Bo. Aburiño!